Os galegos, falando galego, facémonos entender en Portugal e no Brasil, porque a orixe común danos unha proximidade gramatical e léxica moi importante. Pero seguimos aprendendo matices que nos diferencian, coñecerémonos mellor e evitaremos situacións incómodas, nas que eles entenderán cousas distintas das que nós pretendemos dicir. Un galego que vai a Portugal, se o convidan a jantar, non se debe presentar á hora do noso xantar, porque a iso no portugués estándar chámanlle almoço. Terá que presentarse á hora da cea, porque as comidas básicas en Portugal chámanse pequeno almoço, almoço e jantar. Inicialmente, en portugués, os nomes das comidas coincidían cos do galego. Os propios nomes de algúns alimentos ás veces tamén poden funcionar como trampas entre os dous povos. En galego dise indistintamente plátano ou banana, e tamén temos unha árbore chamada plátano, distinta do pradairo. Pero en portugués, plátano designa exclusivamente a árbore símbolo do Canadá, o pradairo. A xudía, en portugués, judia, só designa a muller do xudeo, pero non o feijão verde. O aceite, en portugués, azeite, só se refire ao de oliva, non aos outros, que se chaman óleos. A salsa é o nome portugués do pirixel, non do molho. E o salpicón, en portugués, salpicão, dá nome a un embutido. E se un galego entra a comprar xamón en Portugal, o vendedor inexperto podería chamar a policía, porque, oralmente, esa palabra designa o haxish. O xamón en Portugal chámase presunto. Tampouco debemos pedir unha ración de algo, senón unha dose, porque en Portugal, en xeral, ração é a comida que se lle bota aos animais. Como se ve, as terminacións galegas on, ou ion e an en portugués realízanse como ão, habendo neste máis vogais pechadas e, a, pan. pão. E tamén ten unha letra que non hai no galego pero si no catalán, a cedilla. Ración, ração, porción, porção. Ben falado. As rosas serán moi lindas, pero tamén teñen espiñas. Se unha mamá quere moito o seu neno, darálle unha moi forte. Aperta. Quen vai á igrexa vai para rezarlle a Adeus. Es como sabes? Cando unha persoa galega entra en Portugal, en Brasil ou nun país de lingua portuguesa, decátase de que a lingua da casa, ou se queren, a lingua da aldea, permitille comunicarse moito mellor que se falase castelán. Empresarios galegos fixeron importantes negocios en países de lingua portuguesa falando galego, independentemente de que despois as secretarias puxesen os documentos desa negociación noutra lingua. O galego é, de feito, unha lingua internacional. E disto, unha vez ao mes, imos falar no ben falado. Para que non lles pase como me pasou a mí unha vez en Esposende, en Portugal, que entrei nunha cafetería, pedín un vaso de leite, todos escacharon a rir, porque un vaso en portugués é un floreiro. Hai cousas que todos os galegos deben saber da lingua portuguesa, porque o galego abre as portas do mundo. Abor.